estratégica para o futuro depende tamén, evidentemente, de que en Europa teñamos acceso a financiamento suficiente para levar a cabo uns proxectos que, por outro lado, tampouco están feitos. É outra das cuestións que os gobernos deben de facer, tanto o galego como o do Estado español, teñen que poñerse xa a traballar, ademais de apoiar a inclusión de conexión Vigo-Porto no corredor atlántico, a traballar nos proxectos de mellora da conexión dos portos galegos, de mellora da competitividade da liña ferroviaria con Porto, e teñen que facer xa, porque o acceso a este financiamento, se finalmente se produce, terá que despois ter outro paso, que é a competencia con outros proxectos a nivel europeo para acceder ao financiamento. E se non contamos con os proxectos bons, non poderemos acceder a ese financiamento. O procedimento para a inclusión da conexión Vigo-Porto está no seu tramo final. Hai ano e medio, sorprendentemente, Galicia estaba excluída do corredor atlántico. Galicia quedaba fora do mapa das comunicacións das mercadorías europeas. En xuño de 2018, a Comisión da Unión Europea aprobaba a proposta de integración de Galicia no corredor atlántico, o que representou unha gran noticia e a reparación dese sinsentido que era a exclusión total de Galicia da rede de corredores de mercadorías europeas. Esa conexión co corredor atlántico é fundamental. Pero víamos naquel momento que había conexións de Portugal polo Estado español, dúas, que había unha conexión de Galicia hacia o Estado español, unha, pero non había ningunha conexión entre Galicia e Portugal. E por iso trouxemos en setembro unha proposición non de lei para pedir e solicitar que Galicia, que a conexión Galicia con Portugal entrase no corredor atlántico. Insistimos tamén, non só por isto, insistimos tamén porque os gobernos galego e español non tiveron esta actuación como prioridade. Non tiveron esta actuación como prioridade. Poño dous exemplos. O Comité de Rexións Europeas presentou unha serie de enmendas aos regulamentos para reformar o mecanismo Conecta Europa e as redes transeuropeas de transporte. Nese Comité Europeo das Rexións, os dous membros galegos que están son o señor Feijóo e o señor Abel Caballero. E non se presentou ningunha enmenda por parte de ningunha destas dúas persoas, por parte do presidente da Xunta, ningunha proposta de inclusión da conexión Vigo-Porto. Por outra banda, o goberno español do señor Sánchez, no Consello da Unión Europea celebrado hai 2 meses, non propuxo a inclusión da conexión Vigo-Porto. E este é un procedimento que discurre paralelo ata o punto final. Primeiro, hai un procedimento no Parlamento Europeo que xa está rematado e está aprobada. No Parlamento Europeo se aprobou a inclusión desta conexión no corredor atlántico, pero hai outro que é o traballo dos Estados membros, que son o Consello da Unión Europea, donde non se debatiu porque non se propuxo a inclusión da conexión Vigo-Porto. E o que falta, polo tanto, agora é que o goberno español agora sí traballe pola inclusión desta conexión. E ese é o último empuxón que creo que temos que axudar a dar dende este Parlamento. Creemos sorprendente que só no último momento o señor Feijóo se sumase a unha reclamación tan estratégica para este país. Con esa xuntanza cos presidentes da cornisa cantábrica. Creemos sorprendente que cando nos plantexamos isto na comisión a primeira vez, o Partido Popular non tuvese unha posición definida, que non coñecese as ventaxas da inclusión da conexión Vigo-Porto no corredor atlántico, porque xa digo, non se pode estar tan despistado como para obviar que isto é estratégico para Galicia. O Porto de Leixões está competindo, está comendo cota de mercado porque ten un goberno detrás que planifica o seu futuro, que planifica a súa actividade, e mentras aquí en Galicia as autoridades portuarias están facendo a guerra pola súa conta e non existe un plan de infraestructuras para mellorar a competitividade e as conexións destes portos.
Eso é a política. A política é pensar tamén a medio e longo prazo. A política é pensar que Galicia ten que especializar os seus portos e que ten que ter unhas infraestructuras competitivas para fomentar a economía productiva. Por lo tanto, xunto co artellamento interior do país, coas cercanías e a conexión entre as cidades, isto debe de ser nos próximos anos o algo dos esforzos de calquer goberno que represente a este país. Por eso pedimos o apoio do Parlamento para esta iniciativa. Moitas grazas. Gracias, señor Sánchez.